Temos-la no proceso de elaboración da
comprensió. E viceversa. E é tanto menos curioso e interesante ver que o responsable de todo isto pois é un simple axitado mecánico da tona do leite para dar lugar á manteiga. Aquí a sustancia emoxente máis empregada pois son as distintas proteínas, bueno, son as distintas proteínas do leite e tamén poden aparecer pois algún outro derivado graxo como os oleatos de sodio ou os oleatos potásicos. E no caso da manteiga, estamos a falar dunha emulsión de tipo aceite en auga, porque se non o coñecedes, se non decímolo aquí, cando preparamos unha maionesa, engadimos un ovo ou dous e aceite de oliva. Entón, estamos diluindo ese aceite na auga desas claras, provocando esa emulsión de aceite en agua. Neste caso, a sustancia emulsente procede da xema do ovo, a coñecida lecitina ou aditivo alimentario E322, que permite que a auga da clara pois, se una o aceite de oliva que empregamos na preparación da maionesa. No caso da maionesa, o que máis interese ou que máis curiosidade a nivel científico supón é o que acontece cando se corta, que é un proceso coñecido como floculación. É dicir, cando se corta a maionesa, o que está sucedendo, está ocorrendo, é que a fase dispersa se separa por completo da interfase, fase dispersa, emulsente, fase continua, se agrega entre sí, se sedimenta ou se coagula e non permite que a sustancia emulsente poida volver a retornar esa interfase responsable da emulsión. O que ocorre para que isto teña lugar pois son varios factores, dende que asistemos con moito a brusquedade, ata que engadamos de golpe todo o aceite unha vez que xa estamos batendo, ou que existe unha diferenza de temperaturas moi grande entre o ovo e o aceite que empreguemos. E isto que vai provocar á vez é unha alteración na viscosidade da fase continua, que se pode medir según a lei física, a lei de Stokes, se altere a diferenza de densidades, que digámoslo así, a sustancia emulsente non teña forza suficiente como para manter unida esa interfase. Pero, como toda na vida, hai solución, non só as matemáticas van a ter solución, pois podemos retornar ao estado desa maionesa cortada e obter unha maionesa maravillosa e riquísima. E como podemos facer? Pois engadíndolle ou ben a fase dispersa ou ben a fase continua. Dende a miña experiencia personal, aconsello sempre que engadades a fase continua, é dicir, que engadades un ovo ou dous, dependendo do volumen de aceite que empreguedes para fazer a maionesa ou da cantidade que queirades facer, sobre un pequeno trozo da maionesa, cortada, e batades moi amodiño, mantendo sempre a mesma posición o batedor ou o utensilio ou o instrumento que empreguedes e engadindolle fiiño a fiiño o que vos sobrou da maionesa cortada para ir montando e favorecendo a emulsión de novo desa maionesa cortada. Tamén lle podedes engadir a fase dispersa, que sería o aceite, pero no meu caso, pois sempre me funcionou mellor o caso da fase continua. E ben, hasta aquí estaría o contido deste vídeo, pero quería tamén pois, facervos como unha especie de bonus track ou anexo, falándovos de outras emulsións que tamén están presentes nas nosas neveiras, nos nosos congeladores, como son os xeados, a margarina ou no caso de preparacións un pouco máis sofisticadas a crema holandesa. Esta última é unha variante da maionesa en estado quente, ¿no? Porque necesitamos facela ao baño maría e empregamos en vez de aceite vegetal manteiga, pero ao principio a emulsión ven sendo a mesma que unha maionesa. No caso do xeado, a curiosidade que me leva a presentarlo aquí
que é unha emulsión de graxa en auga, porque normalmente se fan pois, con leites, con graxas, pero a ver tamén é unha espuma, porque cando facemos o xeado, pois batimos o xeado, introducimos de aire, e hai como unha interfase de burbullas de aire, a sustancia emulsiente que pois, soe ser tamén a lecitina, que soe ser tamén oleatos, e os cristais de xeo e o propio líquido, é como se estuviéramos falando de unha emulsión multicapa, non? Ou multitask, que está como a todas as que pode, non? En o caso da margarina, pois, porque é un derivado, digamos, vegetal da manteiga, é porque no seu proceso de elaboración hai un fenómeno químico tamén, que é o proceso de hidroxenación, se introducen as estruturas dos ácidos graxos, átomos ou moléculas de hidróxeno, provocando unha alteración nos seus enlaces e a aparición das tan temidas, las tan denostadas, las tan aborrecidas grasas trans que tanto dano nos fan a saúde cardiovascular e que incluso, por increíble que pareza, foi merecedor este proceso dun premio Nobel por o cuidado, pero tamén porque a margarina ten un orixe histórico con un certo punto militar, xa que un dos descendentes de Napoleón III, demandou á sociedade científica que elaboraran unha nova técnica ou incluso que elaboraran un novo sustituto da manteiga pois para facela moito máis agradable ou mellorala e facela incluso abaratala, facela máis barata para que así puderan nutrirse mellor, alimentarse mellor tanto a poboación como as tropas que loitaban ao longo de toda a Europa. Así apareceu a figura do pai da margarina actual, que é o científico francés Hippolyte Mesh-Mourier. Entón, deixo-vos esta información, pois, por cando vaiades nos supermercados ou nos mercados, vaiades en busca dunha manteiga ou vaiades en busca dunha margarina, pois sepades a relación que guardan entre sí, o orixen de cada unha, a proceso de elaboración e demais. Bueno, en fin, todas estas cousiñas que xa sabedes que me gusta contarvos nestes vídeos. E xa para rematar, pois gustaríame, antes de despedir este vídeo, deixarvos con esa maravilla que supón esa cumbia argentina de chocolate. Que papelón, Carlito. Como se reía esa mina cuando vos repetías y repetías y repetías. Yo repetía. ¿Que repetía qué? Soy macho nesa. Despídome agradecendovos que visualicedes este vídeo, que o compartades, que o difundades, que lle dedes ao Matapiollo se vos gustou, suscribidevos á canle se vos interesa seguir coñecendo estas cousiñas da cociña e por suposto dade a campaíña por para saber cando será publicado un novo vídeo. Así que nada, grazas de novo a todos e vémonos no seguinte. De calogo. Just cooking the books, no more practice, no more.